polo pobo de Carril a Alfonso XIII para que ali fixese a súa residencia estival, esperando que iso trouxese diñeiro, que houvese outra maneira de viver, que aquel mal viver de mariscar e de andar a baixura. E Alfonso XIII, cando o tempo da Segunda República, mandou cortar todas as árbores para levarse diñeiro consigo. Ben, salvamos os loureiros, que son arbustos. E Alfonso XIII, nada que ver con... Non vai por aí. Non, é o bisavó daquel que está aí. Pasou o tempo, e no ano 79, o seu herdeiro, Juan de Borbón, o pai, vendeu esa illa para que nela se fixese un complexo hosteleiro. E aí o pobo se dixo non. Aí o pobo dixo non e ergueuse para protestar. Hai uns poucos anos que se criou o Parque Nacional das Illas Atlánticas, e se é a illa principal. Non sei o que pasará no futuro, non sei que sei o que está a acontecer neste momento, pero esa illa, como este monte do que falo aquí, é un símbolo do que é unha colonia. Voltamos. Había un muro de pedra coroado de espiñas. Había un templete no xardín, e o monte sumira na distancia dos especuladores brancos. Por iso preguntei a ermida e aos carballos tristes e aos penedos sós por espellos de illas, e tomei nome de barca nas tardes de infancia e erva libres, mimetizada en alga ou insectos salgados de ribeira. Procurei pente a beira-mar, rumo cortegada, terra pobo, viveiro dun berro feito son, onda que revolta tempo e lúa nos solsticios da noite, unha canción.